Bueno, imos ata Baio, ata o Instituto Maximino Romero de Lema de Baio. Imos falar con dous dos profesores deste instituto. Falamos con Fina Paulos. Que tal, Fina? Moi boas. Hola, bo día, que tal? Tamén con Óscar Rei. Que tal, Óscar? Moi boas. Hola, que tal? Bo día. Bueno, porque estades, a verdade que moi activos en xeral no Instituto Baiés, que, bueno, pois xa se caracteriza, igual que outros da Bisbarra, por ter moita actividade paralela tamén ao habitual, non? Do centro escolar, presentándovos a certámenes, a concursos. Hai pouquiño que recibíades ou recollades un premio Innovagal polo traballo que facedes, que son 6.000 euriños, non veñen mal, non? Para o instituto, esa cantidade, non? Nada, moi ben recibironnos con moita alegría, exactamente. Dá para facer cousiñas e seguir avanzando co rapaces. Bueno, non está mal. Isto era por un proxecto innovador de posta en marcha de proxectos STEM, non? Do Club de Ciencias e polos Creativos. Non sei se o levabades vos tamén, este apartado, este premio. Nós estamos un pouco coordinando o que foi a presentación do premio. O bonito deste premio de Innovagal que é un premio global para todo o instituto pola acción feita nos últimos 4 anos. Fixáronse proxectos en distintos departamentos, desde o departamento de galego ao de informática, pasando tamén pois pola biblioteca. Entonces é un pouco premiar a labor de innovación nos últimos 4 anos. Nós destacamos, por exemplo, un proxecto precioso que foi feito polo departamento de galego tamén de informática, que é o Bosque da Música das Palabras, no que con códigos QR pois os rapaces poden identificar na carballeira do Maximino pois as árbores autóctonas do país que están plantadas ali, non? É un exemplo de moitos que se fixeron, moitísimas cousas, Club de Ciencias, os Creativos, e ao final pois ese traballo conxunto de un pouco de centro, pois foi premiado e claro, é un orgullo, aparte do que é o diñeiro que sempre ven para o centro, porque manexamos no centro do rural un presuposto sempre limitado. Escaso. Bueno, pues nada, parabéns para vos e toda a xente que estivo durante estes 4 anos facendo estes proxectos. Pero se queremos falar con vos, estivechedes aí os días, esta pasada fin de semana, nas terceiras jornadas de atención á diversidade. Estivechedes falando sobre inteligencia artificial e diversidade. Estamos nun tempo no que se fala moito de inteligencia artificial e cada vez que falamos dá un poquinho máis de medo. Empezamos así con un pouco de curiosidade, pero ahora cada vez que avanzamos na inteligencia artificial dá un poquinho de medo pensar a donde nos pode levar ou por donde pode ir. Vos, atopadeslle a parte positiva, porque falaches precisamente do impacto positivo da inteligencia artificial da diversidade. Sodes optimistas logo co que nos pode traer o avance da inteligencia artificial ao mundo, á sociedade? Sí, por suposto. Nós pensamos que calquer tecnoloxía, no noso caso a inteligencia artificial, hai que buscar o lado bo. Temos que aproveitar as posibilidades que nos ofrece, que son moitísimas, e poñelas de cara a xente que necesita, que esas ferramentas que nos temos que lle poidan facilitar a vida diaria. No noso caso fomos falar de ferramentas que, por exemplo, axudaban tanto ao profesorado a traballar con alumnado que teñen algún tipo de diversidade ou de calquer tipo de trastorno, como incluso aos rapaces. Por exemplo, falamos de ferramentas que lle permitirían a un rapaz cego, que ao mellor non pode, que non é o mellor, perdón, que non vai poder ler un libro ou ver unha película, ou, por exemplo, un mensaxe de WhatsApp que lle mandas, pois hai aplicacións que están basadas en inteligencia artificial, pois que lle permitirían escoitar un audiolibro, que lle permitirían escoitar un conto, que incluso lle permitirían a él tomar nota, falar, a aplicación tomar nota, e logo iso imprimilo ou pasarlo a calquera. Quer dicir, son ferramentas que axudan moitísimo e que hai que ver o lado bo da inteligencia artificial, que é moito, e podelo aplicar en moitísimos ámbitos. Nos centrámonos un pouquiño no que era a atención á diversidade, porque pensamos que tamén o merecen. Hai moitas cousas que lles poden axudar, que son moi sinxelas e que moitas veces están nas nosas mans e non nos damos nin conta. Entonces, un pouquiño que dixemos o outro día na charla, o noso obxectivo era amosar a outros compañeiros
ferramentas que nós coñecemos, porque ao final o gran beneficiado de todo isto é o alumnado, que todo o que poidamos facer para melloralo, pois benvido sexa. Claro. Óscar, logo podemos decir que a inteligencia artificial pode igualar as oportunidades para toda a poboación e tamén as persoas con diversidade funcional ou con outro tipo de patoloxía. Bueno, eu creo que o importante é ter en conta a tendencia. Estamos nunha auténtica revolución, vale? Unha revolución como pode ser internet no seu momento, que obviamente sempre trae pues, estas desconfianzas das que falabas antes, pero nós estamos profundizando, somos dous profesores de secundaria que invertimos en moita parte do noso tempo en investigar ferramentas e cada vez que buscas atopas un tesouro que podes aplicar á aula, non? Falaba Fina, pois, por exemplo, de Envision. Envision é unha aplicación que se pode descargar todo o mundo no móvil, que o que fai é simplemente ler o que ten ao rededor. Se hai un texto, por exemplo, que poña pois aseos, vai a reproducir aseos. Se tes un cartón de leite diante, vai che dicir que tes un cartón de leite inteira. Claro, isto que para nós o vemos como algo moi sinxelo, ahora vámonos a unha persona con unha discapacidade visual, non? Que é o que pasa? É unha auténtica revolución na aula para nós moitísimo, porque o que nos permite, pois, por exemplo, é que el poda ler apuntes que nós podemos darlle en un papel. Entonces estamos falando, neste caso, de unha discapacidade visual, pero incluso podemos irnos á parte dos trastornos neurolóxicos, como pode ser o trastorno do espectro autista. O profesorado, ter unha ferramenta como ChatGPT ben utilizada pode ser moi proveitoso, porque o que vai a facer é orientar un pouco ao profesor moitas veces na aula que carece de formación moitas veces específica para ese tipo de trastorno, hai no que recoñecer, non? E por outra parte, un dos temas que tratamos foi, por exemplo, a creación de chatbots personalizados para o propio profesorado. A ver, teño un montón de... explica eso. Claro, explico. O chatbot o que é unha ferramenta que permite falar. O sea, ti falas e pregúntase como ChatGPT contesta, pero a diferencia é que os chatbots personalizados permiten cargar un documento PDF, por exemplo, un protocolo sobre el trastorno do espectro autista e facerlle preguntas de ese protocolo. Entón, se ti tes un documento PDF pois eso, moi profesional, as respostas que vas a ter tamén van a ser moi profesionais, non? E todo isto ao módico precio de 0 euros, que nós sempre vamos compartindo coñecemento sin ter que evidentemente gastar cantidades inxentes de diñeiro en ferramentas que moitas veces fan o mismo que outras que non Bueno, claro, no, si son gratuitas moito mellor. Oye, esto dos chatbots y esa posibilidade que dá, bueno, pues inteligencia artificial de darlle un texto que cho resuma, de buscarche información, ademais, eso non ten a parte negativa, volvo aí, para o alumnado, para, bueno, ir en contra da propia aprendizaxe. E a pregunta que fago é, cando lle mandábamos facer un traballo a un alumno sobre a Catedral de Santiago, o alumno non podía ir a unha enciclopedia a copiarlo, a Wikipedia antes. Cal é a diferencia? Que ahora é inmediatez. O que temos que é acostumbrar é facer cultura do uso destas ferramentas, non? Eu, na miña clase, os meus alumnos poden utilizar ChatGPT como apoio se eu non estou, por exemplo, para resolverlle dúbidas ou unha casa. Por que non lle damos unha volta e nos facemos a pregunta de que se eu estou estudiando os verbos irregulares en inglés na casa, lle podo decir a ChatGPT, dame 10 ejercicios para repasar para o examen de inglés, non? Non é tanto a ferramenta o problema, senón a picaresca, o lazarillo de Tormes que temos sempre interiorizados e vamos pola tangente a utilizar as ferramentas mal. Ese é o que temos que explicarlle á sociedade. Eu non teño ningún medo de perder o meu traballo, porque eu sei que ChatGPT o que me vai a solucionar é problemas como tarefas repetitivas ou tarefas que a mí me levaban moito máis tempo a centrarme no importante, que é a creatividade na aula, e traballar, centrarme no importante, non? É o alumnado que lle hai que enseñar a facer o mismo. Nada máis, é un problema de cultura, non é un problema da ferramenta. Logo, entendo que por buscar tamén igualar as oportunidades de todos, o que debemos facer, o que debes facer nos institutos, enseñarlle aos rapaces a utilizarla da mellor maneira estas ferramentas, porque claro, a diferencia entre un que saiba e un que non van a ser importantes. Bueno, desto pode
Podes falar, Pina, porque dá a asignatura de inteligencia artificial e podes comentar un pouco. A ver, Fina. Sí. A ver, isto eu creo que é como a todo. Ti tes unhas ferramentas que teñen un impacto positivo e un impacto negativo. Entón, os rapaces tesdes que ensinar que o que el che diga non sempre é correcto. Tes que saber discernir entre que é certo e que non é certo. Entón, de aí necesitas xa uns coñecementos previos que ti adquiriches pois, por explicación do profesor, por consulta dun libro, quer dicir, o que a aplicación con inteligencia artificial che diga non sempre é correcto, non todo é verdade. Ti tes que ter a base suficiente como para saber distinguir se eso é verdade ou non. Quer dicir, nunca vai a sustituir unha ferramenta de inteligencia artificial a labor do profesor ou mirar unhas explicacións no libro. Tes que ter ti a base para saber que o que el che di é real ou non, é certo ou non. Estamos asociados. Por exemplo, Josiño, un inciso para que vexas, estou no Agra de Raíces dando unha formación estes días sobre o uso da radio nos coles e levamos a inteligencia artificial orientada á radio. Home, pero avisa que vou eu a aprender un pouco tamén, non? Pero o importante para que vexas é que en ningún momento no curso se fala de sustituir o presentador do programa. Bueno, te agradezco yo. O que facemos fundamentalmente é utilizar as ferramentas para agilizar o traballo e, sobre todo, potenciar o traballo. Eso é o que se Oye, pues pareceme tamén ben interesante, que temos tamén os que estamos no día a día a reciclarnos un pouquiño e porque despois veñen os rapaces, salen do instituto e igual a inteligencia artificial non nos quita o chollo, pero si eles, ¿no? hai que estar actualizados tamén. Bueno, bromas aparte. Ides estar tamén no 7º Congreso Mundial de Educación Educa 2024. Sí, pois coincide que nos matriculamos agora hai uns días, mandamos un pequeno proxecto que sobre o tema da IA para educar en valores, aceptáronolo, temos que ir agora en febreiro, creo que é o día 23, temos aí 15 minutiños para expoñer un pouquiño que é o que facemos nos na aula, como usamos a inteligencia artificial, neste caso, pois, para fomentar valores educativos entre os rapaces. É importantísimo, vamos, que estemos presentes neste Congreso Internacional de Educación e, sobre todo, desde o rural, desde a Costa da Morte. Eu desde aquí tamén quero, Josiño, quero que a xente sepa a gran cantidad de profesionales, de docentes que ten a Costa da Morte invertindo moito do seu tempo en mellorar, en reciclarse, en facerse mellores docentes e da calidade da ensinanza pública que temos gracias a eses profesionais. Eu onte, por exemplo, pois escuitábate falar desa iniciativa de levar os nenos a Bruselas que salía desde Camariñas. Hai un montón de iniciativas en moitos centros da costa porque se están facendo grandes cousas na Costa da Morte. O que pasa que moitas veces pois a xente ten toda esa humildade de decir, pois non salgo, non digo que fago, non, pero hai moita xente facendo grandes cousas na costa a nivel educativo. Pois eu agradeco tamén e nós intentamos sempre pois darlle, ainda que sexa un anaquiño aquí na radio, todas estas iniciativas. Onte falábamos precisamente con Jacobo, non, de que estaban ali en Bruselas, o Instituto de Ponteceso tamén habitualmente pois participa e saca bons resultados en este tipo de iniciativas e de outros institutos, se non nos enteramos é porque non lo din. Así que eu animos a que tamén se poñan en contacto con nosotros e darlle difusión, porque eu creo que é moi importante. Oye, xa para rematar, co tema este da inteligencia artificial, como o ven, como aceptan o resto de profesores e de outros institutos en as charlas que detectades? Son tan abertos como a vos, por exemplo, ou hai máis reticencia, máis medo como plantexaba eu inicialmente? Bueno, nós como informáticos unha das cousas que nos intentan enseñar sempre é vencer a resistencia ao cambio. Nós sempre temos que estar preparados para o cambio, desde que sales da facultad tens esa mentalidade, non? E é certo que é como en toda na vida, hai xente que lle costa máis salir da rutina, de ver oportunidades onde hai medos, e sí é certo que hai xente reticente, pero tamén é certo que cada vez máis nos institutos se demanda formación para o profesorado con respecto á inteligencia artificial, e nós a donde vamos estamos ahora en Santiago tamén facendo cursos no CAPI, genial, quer dizer, a xente é moi receptiva e sobre todo que fai é que perdan eses medos unha vez que pasan por esa formación, non? Porque o que nós intentamos facer é saca o lado positivo e aproveita esta oportunidade. Eu direi que hai poucas cousas que den máis medo
que cando ven o técnico che di que vai a facer unha nova versión, que hai unha nova versión que do programa que utilizas habitualmente. Hai poucas cousas que dé máis medo que eso, pero bueno, as actualizacións. Pero creo que eso é todo como na vida. Vivimos moitas veces nunha zona de confort e dicimos, pois, aquí non me movo porque estou moi ben, e se cadra sales un pouquiño, ves que a vida pois está chea de oportunidades e de cousas mellores, para hai que intentalo. Evidentemente, hai que adaptarse, non? Pero estou pensando, bueno, programas de economía, de xestión, os nosos que utilizamos aquí para o directo sempre, non hai unha actualización, que medo, porque nos cambian a forma, ¿no?, de que temos de facer as cousas. Bueno, oye, pues parabéns, de verdade, por esta iniciativa que tendes, por innovar no mundo do ensino, na educación, e bueno, por contalo e por poñer no máis moderno e vanguardista da educación, pues un instituto como é o de Baio. Moitas gracias, moita sorte, xa nos contaredes como vai ese Congreso Mundial de Educación, vale? Moi ben, moitas grazas. Moitas gracias, como sempre, a vos, a Cadena SER, por estar aí sempre ao lado destas iniciativas. Muchísimas gracias. Hasta logo.